Bueno, comenzamos co primeiro pleno ordinario da legislatura. Entonces, empezamos co primeiro punto do orden do día, que a aprobación se procede de actas de sesións anteriores, neste caso, a do pleno de organización do 28 de xuño de 2023. Alguna cuestión para acta? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Escoita, Sora. Bueno, pasamos ao segundo punto, que é a aprobación inicial. No, perdón, hai outra do 28, hai dúas. Non, é do 28. Sesión extraordinaria e extraordinaria. Hai dúas? Sí. Ah, é a extraordinaria, vale. Bueno, pois, a extraordinaria do 28 de junio de 2023. Pasamos a votar, votos a favor, pois aprobase por unanimidade. Moi ben, efectivamente que eran a das mesas e a da organización. Moi ben, segundo punto, a aprobación inicial se procede da Ordenanza Xeral de Subvencións do Concello de Vedra. Informe sobre a aprobación inicial da Ordenanza Xeral de Subvencións do Concello de Vedra. O Concello de Vedra dirixe unha parte significativa do seu orzamento á concesión de subvencións co obxecto de fomentar o desenvolvemento cultural, deportivo, social e económico do Concello, especialmente cooperando coas entidades privadas sin ánimo de lucro que desenvolven a súa labor no noso territorio, considerando a necesidade de otorgarlle un carácter normativo e unificado a aquelas prácticas e criterios seguidos por esta Administración na aprobación das convocatorias, actos de concesión e formalización de convenios, justificación e control das subvencións pagadas nos derradeiros anos, á vista da documentación que obra no expediente e unha vez cumpridos os trámites exigidos na legislación vixente, propónse a Comisión de Economía a emisión do seguinte dictamen. Primeiro, aprobar inicialmente a Ordenanza Xeral de Subvencións do Concello de Vedra. Someter esta ordenanza a información pública e audiencia dos interesados con publicación do Boletín Oficial da Provincia da Coruña durante o plazo de 30 días hábiles. Terceiro, no suposto que non se presenten reclamacións ou suxerencias en relación coa aprobación inicial, entenderase definitivamente adoptado o acordo ata entonces provisional. Cuarto, o acordo de aprobación definitiva co texto íntegro deberá publicarse no BOP de conformidade co artículo 72 da Lei 785 das bases do réxime local. A Comisión de Economía Especial de Contas se informa favorablemente a citada proposta por unanimidade dos asistentes. Alguna cuestión en relación a este asunto? Entón, pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao terceiro punto, que acordo se procede sobre participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, plus adicional 2/2023. Informe da Comisión de Urbanismo e Plans. Por parte da Presidencia, sobre impose plus adicional 2023, segunda fase. Por parte da Presidencia, se contra a proposta e dunha explicación ao respecto, visto que o Pleno do Concello Sesión Ordinaria celebrada o día 31 de xaneiro do ano que andamos aprobou a participación no Plan de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal POS-Plus 2023, incluindo no plan complementario os seguintes investimentos: colectores de saneamento en Fontao, 121.999, ampliación de abastecemento a San Miguel de Sarandón, 176.072, IBE deducible 30.558, orzamento subvencionado 145.514, visto que o Pleno da Diputación Provincial, con data de 8 de maio, aprobou o citado plan, o importe da achega provincial destinada ao financiamento do Plan Adicional 2 de 23, asignada este Concello ascende a 346.383,85 euros, que poderá aplicarse ao financiamento de gastos correntes devengados durante o exercicio 2023 ou a investimentos financieramente sostibles, visto que na primeira fase do plan, por resolución da Alcaldía, de data 4 de xullo, se confirmou a aplicación da maior achega provincial
aos seguintes investimentos financieramente sostible, xa que se tiña incluído no plan complementario do POS-Plus 2023 investimentos sostibles xa incluídos no plan complementario ao POS-Plus 23, colectores de saneamento en Fontao, Diputación 121.999, achega municipal 0, IBE 0, orzamento total 121.999. De acordo coas bases reguladoras deste plan, propónse ao Pleno. Primeiro, participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, POS-Plus adicional 2023, da Diputación Provincial da Coruña, cuyas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación. A achega provincial aplicada ao financiamento de gastos correntes devengados en 2023 distintos dos solicitados, de ser o caso no POS-Plus 2023, Diputación 224.384. Resumo do financiamento. POS-Plus adicional 2023. Gastos correntes do 2023 distintos dos solicitados no plan 224.384. Investimentos novos non incluídos no plan complementario ao POS 2023, 224.384. Segundo, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. Terceiro, autorizar a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria de Tesorería da Seguridade Social nas que acredite que o Concello está ao corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Cuarto, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo. Bueno, tal como falamos outro día na comisión, cando ven o POS-Plus principal, sempre nos obliga a presentar proxectos pensando no POS-Plus complementario, nunca se sabe que cantidad pode ser, porque se depende de remanentes. Entón, bueno, pois aquela presentamos dous proxectos que eran de obras que eran seguir co saneamento aquí en Vedra, por tanto, a aldea de Fontao, que son 122.000 euros, e a ampliación do abastecemento xeral de auga potable a San Miguel de Sandón, que son, a obra en sí mesmo son 176.000, ainda que os funcionarios son 145 porque o IVA é deducible. Bien, entonces nos comunican que nos corresponden ahora neste POS-Plus adicional 346.000 euros, pero claro, tamén temos que ter en conta que cando elaboramos orzamentos, para garantizar tamén a sostenibilidade dos servicios, habíamos previsto a financiación de gasto corrente por parte da Diputación en 376.000 euros. Non? No primeiro plan xa foron 198.000, pensamos que podían ir máis, pero foron ese, entonces obviamente temos a obligación financiera de primeiro dotar esta cantidad completa, non? Entonces, que ven sendo, serían uns 178.000, 180.000 euros. A raíz deso tamén, nas dúas obras, hai unha que é Fontao, que temos todas as licencias, co cal, unha vez que aprobe a Diputación, pois podemos iniciar a licitación. Pode entrar tamén, pois, se sumamos os 178 e 122, pois, ainda, bueno, chegan os cartos que nos dan agora, e, digamos, tendríamos un excedente de 46.000, non? 46.000 que para a obra de agua, que para estender agua a San Miguel, pois non serían suficientes, pero sobre todo na obra de San Miguel, como dixemos outro día na comisión, temos queda pendiente unha autorización a máis complexa, que é a autorización de fomento, que depende de Madrid, porque ten que atravesar a línea xeral de agua a autopista, non? E non chegou. Por ahora, de feito, esta semana teremos estes días, tanto nós como os técnicos, non só con fomento, sino con a CEGA, porque nos remiten a falar con a CEGA, que gestiona a autopista, para ver cal é a mellor solución nese paso aí. Bueno, por parte de Fomento non hai ningún problema en aprobar. Pero, bueno, todos estes trámites pode ser un retraso de 3, 4, 5, 6 meses, non? Entón, bueno, tampouco tenía moito sentido aprobar esa obra ahora, sin tampouco podemos licitar. Oye,
nós temos o compromiso de aprobala no seguinte pos que veña, porque é unha obra fundamental, o proxecto está feito, tiremos as licencias e, por tanto, podría entrar perfectamente. Si que é certo que estes 46, entonces, a maiores, pois, metémonos tamén en gasto corrente, non hai que vayan para gasto corrente, o sea, justificamos o gasto corrente, pero a idea é, bueno, pois, dotar orzamentariamente o presuposto, que as modificacións de crédito que haxe que facer para levar a cabo algunhas obras que non estaban orzamentadas no orzamento, pero que son necesarias. Bueno, e algún gasto tamén, como o tema do SAF. O SAF, por unha serie de circunstancias, chegamos a un acordo firmado no AGA entre a empresa, entre os sindicatos e o Concello. Dentro dese acordo, onde todo o mundo pon algo, o Concello ten que poñer 15.000 euros, bueno, pois aquí xa temos 15.000 euros para poder dotar xa neste mesmo ano a nosa parte aí, non? Despois tamén se nos otorgou unha subvención para unha demanda do CPI de Vedra para arranxar un patio infantil, donde a parte nosa, que son 15 ou 16.000 euros que temos que poñer, bueno, pois tamén con isto temos crédito para poder dotar esa parte. Mas tamén outras obras que están falando nas unitarias, como pintalas, etc., que tamén son os 5 ou 6.000 euros. E tamén é certo que houve que facer unhas obras na guardería, no patio exterior da guardería, se fostes por ali podes ver, nas obras urgentes, que tamén se nos foi a 8 ou 9.000 euros. Bueno, pois digamos que isto nos cubrirían estas obras que non estaban orzamentadas, non? Iso é un pouco que transmitimos outro día na comisión, é que aquí ven establecéndose o acordo de 122.000 euros para estender o saneamento en Fontao e o resto destinalo a gasto corriente, que xa vos digo que non sería todo, senón que unha parte realmente, bueno, pois, detaríase para poder facer estas obreñas. E esa é a nosa proposta. Bueno, nos imos a absternos solamente un par de declaraciones. O de San Miguel non é que este pendiente, non? De aceptación do proxecto, é que simplemente o proxecto que se mandou estaba mal feito, ou non estaban de acordo con ela, hai que facerlle unha modificación. Sempre andan con rollos raros. Eu non sei hasta que punto, señor secretario, dicir en un pleno, deixalo grabado en actas, que se utilizan 40.000 euros dun POS para complementar o orzamento, non sei hasta que punto, cando ten que ser para gasto xeral, pero bueno, vostedes verán. Nos abstemos, porque sempre son rollos raros, nunca hai unha planificación coherente, sempre hai historias raras. O de San Miguel, primeiro nos dicen que o proxecto de San Miguel non sei que, despois tal, bueno, fagan o que queiran. É a constatación de que teñen que compensar o orzamento que tiñan, bueno, en fin, sempre é a mesma historia, isto como unha especie de desleixo da xestión pública. Abstémonos, obviamente, porque non podemos quedarnos sin eses cartos, pero, en fin, é o de sempre. Nada más. Nós tamén nos vamos a abster, pero sí que queríamos facer unha proposta que non sei se entra dentro da que pode ser considerada. A AMPA Aboca fixonos unha petición da elaboración da construción dunhas beirarrúas dende o pabellón municipal ata o velódromo. Xustificándolo con que é un lugar moi transitado polo alumnado do CPI cando se dirixe ás pistas e que conleva un risco para os cativos debido ao tránsito de vehículos que hai dos maiores ata a casa da terceira idade. Entón, nos consideramos que sería unha inversión que repercutiría positivamente na mellora de accesos ás instalacións do Concello e que nos gustaría que se pudera levar a cabo. Bien, empezando co BNG, só dúas cuestións. Non hai que modificar o proxecto, nin hai que o proxecto este mal. Simplemente que Fomento nos di que dentro do proxecto non queda moi claro como é o paso por encima da autopista, nada máis. Sempre que queren que aclaremos máis iso. Por iso, de feito, nos remiten directamente a falar con a CEGA, porque eles lle van a pedir informe á CEGA. Todo iso, o que aclaredes con a CEGA de como vai ser o paso desa tubería por ali, pois realmente
nos vamos a dar para adiante, non? Por tanto, non hai que modificar o proxecto, simplemente nos piden a que aclaremos exactamente como é ese paso concreto ali. E despois, en relación ao gasto corrente, non estamos dicindo ninguna ilegalidade, estamos dicindo que nos vamos a, o que estamos pedindo é para gasto corrente, para justificar gasto corrente, se vai justificar gasto corrente. O que, de feito, o que habrá que fazer despois é unhas modificacións de crédito que se algunha legalmente hai que traerse a pleno, hai que traerse a pleno. Entón, oye, pois vamos a dotar crédito aquí para esta obra. Non se está facendo ninguna cuestión ilegal. Isto, vamos, non é nada extraño, ni nada que non fagan todos os concellos. Non é unha cuestión nin oscura, nin rara, nin extraña. En canto ao que plantea o PSOE, a verdade é que é certo, é unha necesidade e eu creo que non lo habían planteado, nos habían comentado a historia tamén. Eu agradezco, ademais, que o pidades, en estades aquí, porque, por exemplo, o que podemos facer precisamente nese post que temos que aprobar dentro de uns meses, pois evidentemente, a máis hora ali ao Alcantarello xa está metido, creo que temos que mirar se non agua, senón tamén se é a cuestión de meter agua nesa canalización por aí, e algo que se pode proyectar, planificar e aprobar no seguinte post. Creo que ademais é unha obra necesaria. Entón, tomamos nota e asumímola. Pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois apróbase con 7 votos a favor do PP e 5 abstencións, 3 do BNG e 2 do PSDG-PSOE. Pasamos ao cuarto punto, que é rogos e preguntas. Faixeme raro isto de dir o primeiro. Moi raro. Termino de aquel... Dúas aclaracións nada máis. A pregunta dos 46.000 euros era para o secretario, non era para vostede. O sea, non, é dicir, era unha pregunta, en fin, se quere contestarla ben, e se non, non. Sigo dicindo, decir en un pleno que se vai a utilizar, que se vai a cubrir como gasto general un complemento de orzamento exactamente que foi o que dixo vostede, en fin, vostede dirá o que queira. E logo, se non queda claro nun proxecto algo, é que está mal feito, sin máis, e haberá que modificalo, e volvemos outra vez á mesma historia que cando foi o de Renfe e todo igual. Pois a mellor teñen que cambiar de proyectista. Nada máis. Rogas, nada. Queremos saber que pasou aí con este pagamento que houve de María Jesús Rosén de Otero, que é un despido improcedente, teñen que cumprir unha sentenza e facer ese pagamento por despido improcedente, que nos informen de que pasou. Logo, tendo en conta que a apertura da oferta para a adxudicación do tanto de mellora de camiños de Rebrodo, Xocastro, Agrelo e outros no posto adicional de 2021, aconteceu fai uns días, solicitamos o proxecto de control e seguimento arqueolóxico solicitado pola Consellería de Cultura e Educación e Universidade, Secretaría Territorial de Coruña e Servicio de Patrimonio Cultural. E, sobre todo, a cargo de quen vai este proxecto e onde está recollido. E logo, solamente unha indicación que nos parece xa sublime. No informe de necesidades do órgano de contratación de mellora de camiños de Rebrodo, Xocastro, Agrelo e outros, o post adicional 2021, no segundo párrafo, deberse de colar no copia-pega, colóselles pavimentación de pistas San Xián e Llobre San Mamé de outros, que corresponde ao post adicional 2022. E, xa ese acto de premonición de que apareza un texto íntegro no post 2021 referido a 2022 nos parece sorprendente. En fin, corríxanos se es que queren. Solicitamos, que se generen de unha vez unha nova planificación da limpeza de cunetas. E logo unha pregunta que, imagino que non la aclararán en algún momento, e os parabéns por ser deputado, pero se vostede sabía que iba a ser deputado, por que asina unha dedicación exclusiva fai uns días? Non ten moito sentido que vostede asinara as concesións de dedicacións exclusivas sabendo que iba a ser deputado. Ou é que vai renunciar o salario de deputado, que tamén pode ser. Imagino que non lo aclararán en algún momento, e xa lle digo parabéns por ser deputado. A ver se fai máis que o seu compañeiro, que non valeu para nada que estivera de diputado deses anos. E, a
a ver si conseguimos polo menos que algunha moción que está aprobada dende fai 5 anos vaya adiante sobre cesión de espacios públicos e todo eso. Nada máis. Sí, nada, eu só quería preguntar por que esta modificación das melloras do SAF a medio contrato, porque se asinan unhas melloras cando xusto antes de asinar o novo contrato, o normal sería que esas melloras continuasen hasta o final de contrato, non que agora en medio do contrato do SAF se modifiquen esas melloras. Simplemente iso. Nos queríamos facer un rogo que tamén nos trasladan desde a AMPA do CPI. Pídennos se é posible que se valore a reorganización do servicio da ludoteca, pero non me entendades mal, non é que o servicio da ludoteca non este funcionando ben. As familias o que trasladan é que os nenos que queren asistir a actividades deportivas teñen como un marco de 2 horas aí que os que van a casa non lle chega pois para chegar a casa a merendar e vir de volta prácticamente. E os que se quedan na ludoteca, a actividade que fan é lúdica. Entonces, eles planteaban como se desde os servicios municipais, ludoteca, biblioteca, unha persoal municipal pudera pois vixiar, axudar a eses cativos a que nese tempo fixeran actividades escolares, tarefas escolares, para que despois poidan asistir ás actividades deportivas e que cando cheguen ás súas casas xa non teñan esa carga de tarefas sin realizar. Porque o que nos poñían é que cando chegan, pois que chegan ás 7 e pico, 8, 9 da noite, é que levan todo do cole sin facer, porque nesas 2 horas que tiveron antes non lle dou tempo nin de prácticamente empezar, nin de facelos. Entón, habería algunha maneira, desde os servicios municipais, de que eses nenos que queiran asistir a actividades deportivas que poidan, pois, dedicar ese tempo cunha vixianza de alguén, de que non estean sueltos por ali, para estar facendo tarefas do colexio, para que unha vez que cheguen a casa, pois, para eles prácticamente teñan o día rematado. E despois queríamos solicitar o informe de intervención da previsión de gastos correntes do 2023 para a solicitude do posadicional do 23. E como pregunta, en que proceso está a execución do pos-21-22? Bueno, pues boas tardes a todos. Listo. Levantamos a sesión.